still I'd better stay around and love you. Do you think I have a case? Let me ask you to your face. Do you think you love me? I think I love you. I think I love you. Son Nuria Sotelo, directora de Furia Sotelo, e Furia Sotelo, pois, repetiu un solo despois de 12 anos dirixido por Ana Vallés, que é sobre o extravío ou a arte de perderse. A peza xurde do desexo de bailar, de seguir en escena, de salir un pouquiño da oficina e do desexo de seguir vinculada e traballar con Ana Vallés. Nos encontramos nunha residencia en Animal a Esquena, sin nada. E habitamos un lugar, simplemente co desexo de estar e de compartir. Moito do que aquí hai apareceu ali, en esa semana, estamos unha semaniña. E despois, a partir de aí, pois xa, tal e como se traballa con Ana Vallés, pois a través dun intercambio de cartas, textos, imaxes. Os temas van xurdindo, bueno, como se di na peza tamén, non? Que se fala desto, o que inesperadamente xorde e non se pode comprender, que ao final é un pouco o que nos move. Hai textos que son de Ana, hai textos que son meus, e curiosamente todo confluye en algo que é o no que me movo ahora mismo eu tamén, no? Ca construcción do lugar, con perderse, con encontrarse, con... Bueno, aí están misturados universos que non se sabe moi ben por qué, pero que son o momento vital. Qué difícil. Qué difícil estar aquí, soa, contigo. Contigo. Atenta únicamente a ti, a teu xeito de habitar este lugar. Esta escenografía é toda recuperada da casa da miña avoa. O sea, é todo, ten moito valor os obxectos. De feito, nos textos que nos intercambiábamos Ana e eu, Ana falaba do valor dos obxectos, non? De que hoxe en día pues, non se daba ningún valor. E eso non está explícitamente, pero está. Todo isto son obxectos, vamos, o secador de pelo, todo. Ademais, a miña avoa era unha friki, tiña uns obxectos increíbles. Entonces, bueno, hai que tratalos con cuidado, hai que, pues, como os manipulo, porque hai momentos, pues mira como está todo, que son un pouco destroyed. Neste solo, pues, hai un equipo, pues, por unha parte, eso, Ana Vallés como dirección, eu de intérprete, Mooncap que repetimos e leva o espazo sonoro á produción, Alejandra Balboa como asistencia de dirección, asistencia de movemento, de coreografía, e Laura Iturralde, que é a diseñadora de iluminación. Poder contar con este espazo, con esta dotación técnica para facer a residencia técnica, vamos, é fundamental e poucas veces o podes facer, non? Estar con esta xente, o sea, co personal do teatro, os técnicos, a técnica, bueno, que é unha maravilla, que están dispostos a todo e te axudan un montón, un luxo. ¿No? Porque igual a veces vas a facer unha residencia e te encontras así un pouco sola. Bueno, e outra cousa que me permitiu facer esta residencia é gravar en vídeo. Gravar unha versión en castelán e unha versión en galego, que tamén é importante a hora de despois poder distribuir o traballo. Agora viría ben unha pequena paréntese, un cambio de ambiente. Por exemplo, poderías poñer a Alejandra en primeiro plano unha canción lixeira, unha canción tonta de amor, mentres eu en segundo plano me cambio discretamente.
Así que especialmente dedicada for you, for you, for you, for you, for everybody. Que moitísimas grazas a colectivo RPM por las residencias Paraíso e por darnos esta oportunidade, non? Pero tamén polo espazo que abrides a apoio á creación e á investigación, non só producir como churros, sino darlle esta atención que se merece á creación artística, que é unha creación verdadeira que necesita o seu espazo para a investigación, do corpo, do movimento, do teu motor, de novas xeitos de facer ou de novos impulsos para facer. Entonces, gracias. Que quero facer? Facelo moito. Xa está. A ver, que los astros me escuchen.